A capacidade creativa de Román Castaño e Duarte Galván volveu poñerse ao servizo da seguridade viaria. Un ano máis son os autores do vídeo de concienciación que promove a Policía Local de Rianxo en colaboración coa Dirección Xeral de Tráfico cada Nadal. Todo partía a raíz dunha foto tomada hai 4 anos. A imaxe foi evolucionando a través de pezas audiovisuais que se fixeron virais. Primeiro unha foto, e despois xa formato vídeo e pequeno docudrama ou pequena representación, pois esa mensaxe de que temos nas nosas mans a decisión, unha decisión que pode ser crítica. Ademais da Policía e da DXT colaboran nesta campaña os bombeiros, Protección Civil, ambulancias, servicio de grúa e numerosos cidadáns anónimos que prestaron a súa imaxe para esta creación. O que sí que non quixemos esquecer que a forza destes spots é a quen están destinados é a xente. Entón, a pesar de ter todos eses medios, non esquecemos que vai dedicado á xente e por esa parte quixemos contar con moitos veciños tanto de Rianxo, bueno, hai xente da Pobra, hai xente de Boiro, que realmente son os protagonistas desta historia. Nada, agradecervos á xente que estades aquí, que nos apoiades xa non só neste spot, senón que nos deixades pois vivir do que nos gusta, e que é brutal pois ver estas caras así mirando para nós e pois dándonos a ilusión que non, bueno, dejo. A pesar do éxito do vídeo, dende a Policía Local seguen a insistir na necesidade de promover máis campañas de concienciación para reducir a cifra de vítimas nas estradas. Pero que o ano pasado, neses 218 kilómetros de estradas que temos, tuvemos 111 accidentes con 9 feridos e 2 mortos. 2 mortos que para nós significan 2 fracasos. Cada morto que se produce nas estradas é un fracaso a pesar de chegar a Australia, a Estados Unidos, a China e a un montón de países nos que sabemos que sí que se reproduce este vídeo. Esta campaña súmase ás 8 que se desenvolven anualmente en colaboración coa DXT, tanto de control como de prevención.